En primeiro lugar, darvos as grazas pola vosa presenza e darvos os bons días a todos e a todas. Principalmente, cal é o obxecto da nosa comparecencia hoxe aquí? Pois ben coñecido, En Marea é o único grupo no Congreso dos Deputados, como ben sabedes, que ten defendido o mandato popular do noso país, do noso pobo, que era exixir ao Goberno do Estado a transferencia da AP9 como vía principal para os intereses sociais económicos do noso país. A única vía que vertebra Galicia de norte a sur e que forma parte da vida real das persoas, insisto, dos traballadores, das traballadoras, dos transportistas e demais. Sabedes ben que agotamos a vía administrativa, primeiro diante da mesa do Congreso, agotamos todas as posibilidades e o que fixemos xusto onte é formalizar o recurso diante do Tribunal Constitucional os 5 deputados e deputadas galegas no Congreso e teño que decir sinxelamente que votamos en falla no Congreso dos Deputados que o resto de deputados e deputadas galegas pertenceran ao grupo parlamentar que pertenceran non tiñan feito ou apoiado as accións que nos defendemos. E, finalmente, tamén quero sinalar que, é lamentable que mañán estea o presidente do Goberno no noso país inaugurando a ponte de Rande sin darlle explicacións aos galegos e ás galegas de por que está a bloquear a transferencia desta vía principal para o noso país. Non é que o señor Rajoy este votando en contra da transferencia da AP9 a Galicia para ser xestionada soberanamente polo noso pobo, senón que o que está facendo antidemocráticamente Mariano Rajoy e a presidenta da Cámara é algo tan grave como impedir o debate democrático acerca da transferencia da AP9 a Galicia. Por tanto, digamos que estamos con un presidente do Goberno que non soamente trata mal ao presidente da Xunta de Galicia, que é unha evidencia que o fai, non o respeta, ni moito menos, non que o que está a facer é tratar con profundo desleixo a nosa terra, ao noso país. Chegaremos ata o final e desexamos que, como que estamos a presentar un recurso de amparo, o Tribunal Constitucional dé a razón aos deputados e deputadas de En Marea e nos permitan debatir esta transferencia xustamente na Cámara do Congreso dos Deputados. Nada máis e moitas grazas. Bos días, amigas, amigos. A pregunta que hai que facerse dúas preguntas no día de hoxe. A primeira delas é a que ven Rajoy a AP9. A que ven Rajoy? Rajoy ven a certificar a suba das peaxes da AP9 para o 2018. Rajoy ven a certificar o veto a debater democráticamente o traspaso da AP9 para Galicia. Eso ven Rajoy. Ven esas dúas cousas. Pero a seguinte pregunta é: a que vai Feijóo a un acto con Rajoy a AP9? Pois vai a dúas cousas tamén: a aplaudir a suba das peaxes e a aplaudir o veto ao traspaso da AP9. Por lo tanto, cada vez que hoxe Feijóo bate as palmas a cada galega, a cada galego lle vai costar €1 de suba da peaxe por ano 2018. Logo, nos van a salir moi caros en total os galegos e as galegas eses aplausos. De que lle valeu as galegas e os galegos votar a Feijóo nas anteriores eleccións no ano 2016? De nada, porque a xente non lle votou a Feijóo para que lle subisen as peaxes. A xente non lle votou a Feijóo para que vetase o traspaso da AP9 e iso que está facendo, unha vez máis, traizoando os intereses dos seus propios votantes, traizoando os intereses do conxunto do país, e con isto que está facendo é sableando as familias, restando competitividade á nosa economía e sangrando as empresas que están utilizando cada día a AP9 para, tanto no caso das persoas e das familias, para desplazárense, como no caso das empresas para desenvolver a súa actividade económica. Por lo tanto, temos un Rajoy anunciando hoxe un roubo e a Feijóo aplaudindo ese roubo. Por lo tanto, unha burla para o conxunto da cidadanía de Galicia. Desde Marea non nos resignamos, como non nos resignamos desde o primeiro momento, e como acaba de dicir Yolanda Díaz, vamos a ir hasta o final. E neste momento, ir hasta o final na defensa dos intereses do noso país e loitar, neste caso, no Tribunal Constitucional para o levantamento do veto. Nós non queremos mordazas en democracia.
E como non queremos mordazas, queremos que se poda debater para que realmente todo o mundo se retrate. Porque na Cámara Galega o Partido Popular di unha cousa e en Madrid di outra ben diferente. Por lo tanto, queremos saber cal é o Partido Popular que vale. Realmente xa sabemos cal é o Partido Popular que vale. O de irrelevancia política de Núñez Feijóo, que parece máis un figurín de Nadal completamente inmóvil, postrado en posición de adorar a Rajoy e a de la Serna a pesar dos desprecios que lle fan ao noso país, que estar plantado de pé defendendo os intereses do conxunto da cidadanía. En Marea, cremos que merecemos, en primer lugar, unha P9 libre da suba das peaxes, en segundo lugar, unha P9 traspasada para ser xestionada polo Goberno galego e, en terceiro lugar, que nós non nos conformamos con isto, unha P9 rescatada por o público. O obxectivo final de En Marea non é solamente a transferencia para Galicia, a finalidade, o obxectivo final de En Marea é a recuperación para o público dunha infraestructura que xa temos pagado de sobra e máis que amortizada. Por lo tanto, unha P9 pública e libre de peaxes. Esa é a última meta de En Marea con relación á P9. E non nos imos conformar con menos. Sabemos que isto é un paso necesario, pero insuficiente. E, por lo tanto, hoxe corresponde non ir a palmear a quen sube as peaxes, non ir a palmear a quen certifica un roubo, non ir a palmear a quen veta un debate democrático, senón ir con todas as da lei hasta o final para defender os intereses do noso país. Moitas gracias. Se queren formar alguna pregunta. Ademais, na P9, que se estuvo unha intermontada, na Comisión Fernández con a resposta de Marea que tamén houbera o autobús os accidentes graves que non trascenderan anteriormente, o sea, que non sei se se denunciaran ou se ocultaran, non sei se a raíz de isto se expresaran os responsables, se vai a facer unha actuación e que responsabilidades se tiran. Sí, aquí na Cámara Galega xa denunciamos varias situacións. En primeiro lugar, que temos a taxa de mortalidade laboral máis alta de todo o Estado español. Non de sinistralidade, sino de mortalidade laboral, da que episodios como o de Rande, lamentablemente, non son feitos aillados, sino que forman parte dunha situación que creemos que hai que atallar. Por iso, En Marea xa presentou no seu momento iniciativas nesta Cámara para que tanto a Xunta de Galicia, nas súas propias competencias, incluso exixindo o traspaso de novas competencias para a verificación das condicións laborais dos traballadores e das traballadoras, como instar ao Goberno do Estado para que faga o propio que a Inspección de Traballo levase a cabo ese tipo de actuacións. A raíz dos accidentes, non solamente os de Rande, outros que se produciron durante este ano, presentamos novas iniciativas e, desde logo, queremos chamar a atención de que tanto estas obras como o conxunto das obras do país debe traballarse en condicións de seguridade laboral. Tamén denunciamos que existe unha relación directa entre precariedade laboral e sinistralidade laboral e, vinculado a eso, unha anomalía laboral galega, que o 89% do traballo creado desde o ano 2014, o 89% é temporal. Por lo tanto, esa tasa de precariedade non pode estar desvinculada porque despois os datos demostran que non é así da tasa de sinistralidade laboral. Por lo tanto, unha das formas de atallar a sinistralidade laboral, aparte de incrementar as inspeccións, é incrementar a calidade no emprego. E iso é que tamén En Marea fixo durante o ano 2017, mediante a presentación, como recordarán, dunha batería de medidas, de 39 medidas, para fomentar o emprego de calidade, que evidentemente foron rexeitados por unha maioría popular que non está preocupada polos intereses da xente. E cales son os argumentos, os fundamentos dese recurso ante o Constitucional e se creen que pode ter percorrido no Tribunal un recurso deste características? Evidentemente, claro que pensamos que pode ter percorrido, estamos seguras de que vai ter percorrido. Os argumentos en síntese son que o veto que fai a mesa do Congreso se fai con base a un argumento económico ancorado constitucionalmente no artigo 134, falo de memoria, punto 6, e non concorren eses argumentos económicos á hora de establecer o veto. De feito, o Parlamento galego refixo a súa iniciativa no seu momento para o debate no Congreso dos Deputados porque nunha primeira acepción ou nunha primeira tramitación levábamos unha disposición adicional onde pedíamos un estudio sobre a viabilidade tamén da recuperación para o público. Ese estudio económico foi o que fundamentou no seu momento o veto a ese debate. Pois ben, nunha segunda posición, a Cámara Galega eliminou toda esa parte
para evitar que as razóns económicas pudieran supoñer un veto a ese debate para ese traspaso. Pois ben, nos encontramos con que o argumento da mesa foi idéntico, a pesar de que non existía ningún condicionado de carácter económico desde a iniciativa que nacía do Parlamento galego. Por lo tanto, non existen hoxe razóns económicas para ese veto. Como aínda así a mesa do Parlamento argúe ese artigo constitucional para evitar o debate, nos fundamentamos o recurso de xeito principal nese argumento. Que percorrido pensamos que ten? Nos pensamos que todo, e nos pensamos que o Tribunal Constitucional recoñecerá o dereito do espacio político de Marea e do Grupo Confederal a levar ao Pleno do Congreso dos Deputados esta iniciativa e, polo tanto, permitirá retratarse políticamente a cada grupo político. Queres engadir algo? No, simplemente, non, que quizáis, como sinala, como decía, abundando no que decía Luís, non, a actividade central que temos como parlamentarias e como parlamentarios no Congreso dos Deputados, como ben sabedes, é xustamente dúas actividades, por dicilo así, a operación de control ao Goberno central e, obviamente, a segunda actividade central que temos os deputados e deputadas, que para eso somos elexidas, é lexislar. Bueno, centralmente, que facemos? Pois pedir amparo ao Tribunal Constitucional porque xustamente o que nos impide é exercer a nosa función de centralidade que é lexislar e exercer, insistimos, o noso, digamos que a nosa identidade central. Por eso esperamos que o Tribunal Constitucional, aínda que ten xa resolto sobre estas cuestións, profundamente discutido tamén profundamente, dende logo, debe dar a razón aos deputados e deputadas de Marea. Insistimos, non queremos dicir que se vote a favor da iniciativa, o que queremos decir é que se ten que permitir que a iniciativa, que, insisto, de facto, ademais, impide unha actividade central ás cámaras autonómicas a través do artigo 87 da Constitución Española, que está impedindo tamén a iniciativa legislativa ás propias autonomías. É dicir, realmente, é que están devaluando absolutamente o parlamentarismo e, por suposto, tamén o mandato constitucional. Por tanto, estamos certas que o Tribunal Constitucional dará a razón para que se discuta esta iniciativa e despois, obviamente, teremos que pelear os votos non para que se nos dea o apoio parlamentar no Congreso dos Deputados. Moi ben. Sí. Unha demanda que foi presentada pola titularidade da obra de Abraham e tamén coa polémica que houve este verán do Pazo de Meirás. Agora serán os seus herdeiros os que se fagan cargo de todas estas cuestións. Non sei se a Marea considera que igual era o momento de na danza que se vai a facer recuperar para o público o Pazo de Meirás e como vai a quedar o tema da demanda. A única herdanza que nos admitimos como lexítima é aquela na que os bens volvan aos seus lexítimos propietarios, os lexítimos titulares. E, polo tanto, que a devolución dun espolio se produza o antes posible. Desde logo, se os herdeiros da familia Franco siguen empeñados e empeñadas en non cumplir, pois terán que enfrentarse incluso por vía judicial, como xa o están facendo, a unha demanda que non é unha demanda dun colectivo, nin dos, nin de tres, non, é unha demanda social unánime por rematar ca impunidade, non, con algo que quedou a medias despois do franquismo. Aí teñen varias fontes abertas, algunhas judiciais, outras de carácter político. Nos mesmos, tú despois podes explicarlo se queres, unha reforma da Lei de Memoria Histórica con este tema precisamente que anunciamos a nivel confederal na xornada de onte. Nos pensamos que é momento xa de rematar con todo isto. Xa tiña que ser momento moito antes, pero xa que non se fixo antes, agora existe unha pulsión social decidida e firme, a recuperación para o público, para o común, do que sempre foi de todas e de todos. O do Pazo de Meirás foi un espolio, o do Pazo de Meirás foi unha coacción en toda regla, non foi unha doazón.
e, polo tanto, debe devolver ese ben ao lugar onde nunca debeu salir. E decimos salir porque de onde saliron os cartos para facer esa doazón foi do conxunto da cidadanía, o conxunto do común. Polo tanto, nos pensamos que a titularidade de devolver de onde saliron eses cartos, que é para o conxunto do común. Polo tanto, ese argumento de que nunca fora antes do pobo e, polo tanto, volver ao pobo é impreciso, non señores, non señoras, porque sempre foi do pobo a vontade de que non fose o pazo comprado para a familia Franco e sí, con ese diñeiro facer que fose para o público. Por lo tanto, eso en canto a relación ao Pazo de Meirás, con relación ás estatuas, os 3/4 do mesmo, aí nese caso tamén o propio Concello de Santiago xa requiriu, aparte cunha documentación que demostra perfectamente de quen era a titularidade dos bens e, por lo tanto, onde non debían estar, e a partir de aí nos pensamos que o razonable, pasa que neste tema hai pouca razonabilidade en quen detenta o poder, o razonable é que volvan os seus lexítimos propietarios. Comenta Yolanda tamén a iniciativa presentada onte por En Marea. Sí, nada. Bueno, como dicía Luís, era unha doazón tan voluntaria como que os traballadores daquela, todos homes, da empresa hoxe Navantia, tiñan a obriga de contribuir unha parte do seu salario para pagar o Pazo de Meirás. Digo isto, non o digo eu, onte mesmo os historiadores que nos acompañaban na presentación da iniciativa legislativa teñen documentación de abondo sobre esta cuestión. Por tanto, digamos que estamos diante dun espolio e diante dun proceso de legitimidade. Pero como tiñamos o compromiso con o noso voceiro e mesmo tamén co alcalde de Sada e co grupo de traballo que se teceu na contorna da defensa da recuperación do Pazo de Meirás para o público, teñamos un mandato os deputados e deputadas de En Marea en Madrid que era, bueno, presentar unha iniciativa legislativa que poña ou que cure esas eivas que tiña a Lei 57/2007 chamada de memoria histórica no noso país. Ese valeiro, como ben sabedes, esa norma o que facía era recoñecer a ilegitimidade do proceso, de todos os procesos vencellados ao franquismo. Esta declaración levou a esperpentos tales como que tanto o Supremo como o Tribunal Constitucional ten negado a razón, por exemplo, á familia de Miguel Hernández, que reivindicaba a súa memoria. Entón, digamos que o que fixemos onte mesmo é rexistrar unha proposta de lei na que instamos a modificación de varios dos preceptos da Lei de Memoria Histórica. Particularmente, o que facemos é declarar a nulidade de todo o proceso en sentido extenso do franquismo, entendido proceso, pois por todos as sentenzas, resolucións, tribunais e demais que teñen cometido este tipo de tropelías. Isto, digamos, que sería un marco legislativo que permitiría salvar as eivas que tería ou pudera ter ou emprendementos de accións hoxe en defensa do Pazo de Meirás. Pero, como dixo Luís, igualmente, ao marxe desta iniciativa, que esperamos que, xa que participou con nós o propio PSOE no grupo de traballo que temos no Congreso dos Deputados en sentido transversal, para que saibades simplemente neste grupo de traballo na recuperación da memoria está En Marea, o Grupo Confederal, está Esquerra, está o PNV, está Compromís, están todos os grupos da Cámara, Agás, Partido Popular de Ciudadanos, estaba o PSOE foise, pero igualmente creemos que chegou o tempo, ou hai, cando menos, maioría de abondo na Cámara para cambiar esta lei, insisto, e cubrir eses valeiros legislativos. Por outra banda, acabamos de presentar, supoño que o coñecedes, dúas iniciativas legislativas, unha que ten que ver con a modificación da lei da amnistía e outra que ten que ver tamén con a modificación do Código Penal para dar cumprimento ás recomendacións que se están pedindo dende Europa e dende a ONU respecto das condenas que está recibindo España e respecto da vulneración dos dereitos fundamentais e sobre o carácter imprescriptible dos delitos de lesa humanidade. Que queremos dicir? Que para En Marea hai marco legislativo de abondo para recuperar ese pazo, pero como os tribunais non están adoitando esta decisión, pois decidimos cambiar a lei para que así non haxa xa ningún tipo de excusa.